Un voraz incendio rexistrado esta madrugada destrúe por completo as instalacións do restaurante do Camping Valverde, situado na parroquia ribeirense de Olveira. Non houbo que lamentar danos persoais, xa que o restaurante estaba pechado nese momento. Si que hai cuantiosos danos materiais. Que tal, saúdos? Polo de agora descoñécese a posible orixe do incendio. A Policía Nacional xa abriu unha investigación coa fin de poder clarificar as posibles causas do lume. De contado, ampliamos antes outras novas do día. As nosas comarcas sumáronse as movilizacións convocadas pola CIGA Saúde en contra da implantación do programa XIDE. O Centro de Saúde de Ribeira colleu a concentración principal na comarca do Barbanza para exixir a retirada deste sistema que, segundo denuncian, retarda a atención primaria. Na comarca do Salnés houbo concentración en Cambados. Pontevedra celebrou hoxe o seu pleno de organización, unha sesión de trámite tendo en conta que os voceiros dos tres grupos municipais acordaran por unanimidade os salarios e as demais retribucións para os 25 concelleiros da corporación. Neste pleno tamén se fixo o sorteo dos membros que formarán as mesas electorais para as eleccións do 23 de xullo. E precisamente coa vista nas Xerais, novo acto do Partido Socialista, desta volta dende Vila García. O candidato ao Congreso pola provincia de Pontevedra destacou a achega de fondos europeos para este territorio. Segundo David Regades, a provincia recibiu máis de 483 millóns de euros procedentes dos distintos programas que o Goberno de España e a Deputación encaixaron nos fondos europeos Next Generation. Todo listo en Cambados para a segunda edición da Festa da Diversidade. A transexual Carolina Smith será a pregoeira, unha figura que se incorpora este ano á festa. A iniciativa, que se vai celebrar este venres, volve a apostar polas actividades infantís e tamén pola música para todos os públicos. Ademais, vai haber un bingo solidario en favor de Esmar non á violencia. A travesía navega o camiño recalou este mediodía en Boiro máis dun cento de peregrinos a bordo de 25 embarcacións procedentes do porto francés de La Rochelle. Participaron nesta regata que acada este ano a súa 8ª edición. Logo de percorrer 700 millas náuticas a vela, realizarán o último treito por terra para chegar a Compostela este xoves. E hoxe no tempo da entrevista recibimos o alcalde de Caldas, a Juan Manuel Rey. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. E como víamos en portada, un voraz incendio rexistrado esta pasada madrugada destrúe por completo as instalacións do restaurante do Camping Valverde, situado na parroquia ribeirense de Olveira. Non houbo que lamentar danos persoais, xa que o restaurante se atopaba pechado nese momento. Aínda así, os danos materiais son cuantiosos. O lume orixinábase ao redor das 2 desta pasada madrugada. O restaurante quedou prácticamente calcinado por completo. Os equipos de emerxencia tardaron máis de 3 horas en extinguilo. Cando chegamos ao sitio, pois xa comprobamos que efectivamente que había un incendio completamente desenvolvido, moi virulento, e incluso xa pois con caída de tellado, caída de algunha parede exterior. Como dixen, pois eso, xa o incendio moi desarrollado, non? Ademais do persoal do Parque de Bombeiros de Ribeira, no operativo de extinción tamén participaron efectivos do Parque Comarcal de Boiro, así como tamén Policía Local e Nacional e Garda Civil. A estrutura do restaurante, totalmente en madeira, fixo prácticamente imposible poder salvar o negocio, polo que os esforzos do persoal de emerxencias centrouse en evitar que o lume se estendera a outras zonas do camping ou tamén ao propio monte. O primeiro que se fixo, evidentemente, foi conter o perímetro para impedir que non houbera pois eso, o que é a propagación para un posible incendio forestal. E a partir de aí pois xa foi o paso seguinte pois foi atacar o lume directamente e ilo apagando e sofocando pouco a pouco, porque claro, moita cantidad de calor debido á madeira do que está feito o edificio,
E con todo isto, pois tamén ca axuda dos compañeiros do Parque de Boiro, demos extinguido o incendio sobre as 6 da madrugada. Unha vez extinguido o lume, os bombeiros continuaron durante toda a xornada de hoxe a realizar tarefas de reafriamento dos restos do local, para evitar así que as lapas puideran reavivarse. Cada X tempo pois estaremos controlando ali a zona pois para comprobar que non hai reproduccións de calor e, en definitiva, pois deixalo completamente controlado, apagado está, o que pasa que, sempre hai algún pequeno rescoldo que volve a avivarse e en eso estamos. Polo de agora descoñécese a posible orixe do incendio. A Policía Nacional xa abriu unha investigación co fin de poder clarificar as posibles causas do mesmo. E tamén en Ribeira, a Policía Nacional investiga o intento de estafa sufrido por unha parella desta localidade simulando o secuestro da súa filla. O pai recibiu unha mensaxe telefónica dun número descoñecido asegurando que tiña retida a súa filla e exixindo o pago dun rescate de 5.000 euros. A pesar do escepticismo inicial, o home comezou a alarmarse ao non conseguir contactar telefónicamente coa presunta vítima. Tras avisar a súa muller, alertaron o 112 a policía local para denunciar o secuestro. Non foi necesario, posto que a filla, que se atopaba traballando e non puidera contestar ao teléfono, devolveu a chamada aos poucos minutos explicando que estaba en perfecto estado. A parella denunciou ante a Policía Nacional o intento de estafa, cuxos presuntos autores poderían ser próximos á familia, posto que coñecían os horarios de traballo da moza. E unha nova avaría na rede de suministro de auga de Vilagarcía deixou sen servizo a milleiros de veciños do sur da cidade, en concreto da zona que vai dende a Avenida das Carolinas a de Cambados, pasando por Rodrigo de Mendoza, Doutor Tourón ou o Piñeiriño. Traballadores de Espina e Delfín comezaron a traballar pouco despois das 3 da madrugada para tratar de arranxar o problema que se deu á altura da intersección da Rúa da Coca coa Avenida das Carolinas. Para tratar de reducir o impacto da avaría foi necesario abrir a conexión coa rede de abastecemento da Mancomunidade do Salnés para dar servizo á zona de Vilaxoán. Cambiamos de asunto, como víamos en titulares, as nosas comarcas sumáronse ás movilizacións convocadas por CIGA Saúde en contra da implantación do programa XIDE. O Centro de Saúde de Ribeira acolleu a concentración principal na comarca do Barbanza para exixir a retirada dun sistema que, segundo denuncian, provoca retrasos na atención primaria. A implantación do programa XIDE para a xestión de citas nos centros de atención primaria hai algo menos dun ano supón, segundo denuncia a CIGA, un atranco máis ao xa de por sí deficitario sistema sanitario de Galicia. É un factor máis, dado que, como sempre xa vistes na pandemia que levamos denunciando, o persoal non se incrementou en ningún momento e isto é un pouco máis de traballo, que non axiliza a xestión, está claro, e que é co mesmo persoal. É dicir, como mínimo, se queren implantar algo é formar o persoal e aumentar a plantilla. Repercute especialmente nos traballadores, sobre todo no persoal de servizos xerais, chegando a poñer en risco a súa seguridade xurídica. Pero tamén sobre os pacientes, non só no que respecta a vulneración da súa intimidade, senón implicando tamén un maior retraso nos tempos de atención. O propio traballador está cubrindo un programa e está metendo unhos datos que moitas veces incluso ten que falsear para poder ser atendido o paciente. Segundo, non están os centros preparados para facer este tipo de preguntas, dado que en este caso non estamos respetando a intimidade do propio paciente e estamos preguntando o seu propio diagnóstico nunha cola onde pode haber 10 ou 15 ou 20 pacientes máis. Se retrasan as citas, dado que o propio persoal ten que moitas veces, como decimos, encubrir ou engañar o propio programa para poder axilizar a cita, dado que senón o propio programa te pode mandar a cita ao día seguinte ou incluso varios días, unha cita rutinaria, cando realmente o paciente ten que ser visto. E se retrasan tamén no que son as colas, dado que o propio traballador ten que estar facendo X preguntas, e fai que os usuarios que veñen a pedir citas ao centro de saúde estén en colas cada vez máis longas. En febreiro, a CIGA xa denunciou a situación ante o Comité Interterritorial, solicitando unha reunión coa xerencia para analizar os fallos do sistema. Lonxe de escoitalos, acabaron por impoñer o programa, sen ter reforzado o persoal para garantir o seu correcto funcionamento.
Iso na Barbanza, na comarca do Salnés, tamén houbo unha concentración, neste caso diante do Centro de Saúde de Cambados. Os traballadores e representantes sindicais mobilizáronse para demandar tamén a retirada do XIDE. Explican que a Xunta non está tendo en conta a opinión do persoal de Servizos Xerais sobre o uso desta ferramenta de xestión da demanda nos ambulatorios. Na CIGA apuntan que esta ferramenta está a retrasar o traballo no momento de dar as citas, o que provoca ringleiras nos mostradores. Din tamén que non lles permite facer unha valoración da urxencia da consulta, algo que repercute na calidade asistencial. Da problemas para os traballadores e dá problemas tamén para a cidadanía e para os usuarios, porque esas grandes colas que agora se xeneran nos centros de saúde veñen da utilización deste programa, do XIDE, que resulta que para cada paciente que venga a pedir unha cita, pois nos leva como 10 minutos ou 15 incluso meter todos os datos que temos que meter para darlle unha cita. Daí veñen estas grandes colas que agora se ven pois, no centro de saúde, tanto aquí en Cambados como en Vila García, para conseguir unha cita. En Cambados continúan as negociacións a 4 para a creación dun goberno de coalición. O alcalde di estar moderadamente satisfeito co avance das conversas entre PSOE, Somos, BNG e PODE. Samuel Lago di estar convencido de que o futuro goberno cambadés vai ser un cuadripartito. Temos avances importantes feitos en materia programática, temos tamén avances no que é a composición de xunta de goberno, membros de mancomunidade, etc. Temos tamén en cuestións de reparto de áreas feitos avances e nos faltan pois, algúns flecos por atar. Temos unha reunión prevista ahora para os vindeiros días, na que eu espero que xa de maneira definitiva poidamos culminar ese acordo e deixar xa listo o próximo goberno, que estou convencido será un goberno cuatripartito no que participaremos todos. Pontevedra celebrou hoxe o seu pleno de organización, unha sesión de trámite tendo en conta que os voceiros dos 3 grupos municipais acordaran por unanimidade os salarios e as demais retribucións para os 25 concelleiros da corporación. Neste pleno tamén se fixo o sorteo dos membros que formarán as mesas electorais para as eleccións do 23 de xullo e aprobouse tamén a renuncia do edil do Partido Popular, Pablo Fernández. O pleno desta mañá en Pontevedra transcorreu sen discrepancias. A corporación aprobou por unanimidade os salarios e as demais retribucións que percibirán os 25 edís durante este mandato. Creo que temos que facer da necesidade virtude e poñer precisamente en valor a capacidade destes 3 grupos municipais para sentármonos, para falar, para negociar e acordar estas reglas, estes instrumentos, os recursos materiais necesarios e suficientes como para poder exercer nas mellores condicións este mandato. Os 3 grupos municipais xa chegaron a un acordo na Xunta de Voceiros. Repartiránse 12 dedicacións exclusivas, 7 pro BNG, 3 pro Partido Popular e 2 pro PSDG. No caso dos nacionalistas, todos os seus edís contarán con unha, excepto Raimundo González e César Mosquera, xa xubilados. O PP, pola súa banda, optará por dividilas en 6 parciais para Rafa Domínguez, Guillermo Juncal, Silvia Junco, Martín Martínez, Juan Manuel Muñoz e Gerardo Pérez. Este concello é un concello austero, non chega nin de lonxe, sabémolo ben todos os límites que nos pon a legislación, pero en todo caso somos e defendemos a necesidade de que eses recursos sexan os necesarios para poder exercer as nosas funcións de maneira digna. E esas funcións abarcan non só a acción de goberno, sino tamén a acción de oposición. O Pleno aprobou tamén a dimisión do edil do PP, Pablo Fernández. Fernández deixa a súa acta para ocupar o cargo de secretario xeral de Emprego da Xunta de Galicia. Será substituído por Aroa Otero, que tomará posesión no vindeiro Pleno. Hai unhas novas responsabilidades, hai unha chamada do presidente da Xunta e el tivo que aceptar, polo tanto, simplemente resaltar este agradecimento de Pablo Fernández ao Pleno, a cidade de Pontevedra e os funcionarios. Moitas gracias.
dicir que a verdade que foi un placer poder discutir con alguén e poder discutir, enfrentar argumentos con alguén como el, con unha capacidade dialéctica, eu creo que das que se aprecian e das que nos gustaría que existisen en moitas ocasións neste pleno, non? E logo desexarlle o mellor nas súas novas responsabilidades no goberno da Xunta, non? Hoxe tamén se celebrou no pleno o sorteo dos membros que formarán as mesas electorais para as eleccións xerais do vindeiro 23 de xullo. E tamén en Pontevedra, xeira de reunións do alcalde da cidade cos axentes sociais. Miguel Anxo Fernández Lores iniciou hoxe esta rolda de encontros pola mañá. Pasaron pola alcaldía representantes do campus de Pontevedra, do Foro Empresa Pontevedra, da Asociación pola Defensa da Ría e da Federación de Veciños Castelao. Xunto ao rexedor, nestas reunións estiveron presentes diferentes concelleiros: Demetrio Gómez, Eva Vilaverde, Carme da Silva e María José Avilleira, respectivamente. Segundo Fernández Lores, estes encontros van da man da idea de abrir unha nova etapa neste mandato co obxectivo de recoller e ter en conta as opinións dos diferentes axentes sociais de Pontevedra. Está previsto que nos vindeiros días e tamén nas vindeiras semanas estas conversas continúen. E novo acto do Partido Socialista de cara ás eleccións xerais do 23 de xullo. Desta volta, dende Vila García, o candidato ao Congreso pola provincia de Pontevedra destacou a achega de fondos europeos para este territorio. Segundo David Regades, a provincia recibiu máis de 483 millóns de euros procedentes dos distintos programas que o Goberno de España e a Deputación encaixaron nos fondos europeos Next Generation. La provincia de Pontevedra, la comarca de Arosa-Salnés, no se puede permitir el lujo de perder estos fondos. En estos momentos ya adjudicado, como decíamos antes, 483,5 millones solo para la provincia de Pontevedra, pero una cantidad que se tiene que seguir multiplicando estos próximos meses y estos próximos años. La garantía de que estos fondos lleguen al territorio tiene que ser a través del Gobierno de España y tiene que ser con el Gobierno de Pedro Sánchez. Plans de sostenibilidade turística en destino, transformacións urbanas para a implantación de zonas de baixas emisións, obras de restauración do patrimonio, actuacións de modernización do comercio, eficiencia enerxética ou rehabilitación de edificios públicos. Son algúns dos proxectos xa financiados con estes cartos chegados de Europa. O candidato socialista destacou que o goberno de Pedro Sánchez conseguiu os 140.000 millóns de fondos europeos comprometidos con España. Pola contra, Regades alertou sobre o posible freo destes fondos de chegar ao goberno á dereita maila ultradereita. Música, animación infantil e tamén un bingo solidario son os ingredientes da Festa da Diversidade que se vai celebrar este próximo venres en Cambados. Ampliamos logo da publicidade. Continuamos nas novas do día en Canal Rías Baixas. O Concello de Ribeira vén de formalizar a compra da nave que servirá de sede ao Grupo de Emerxencias e Acción Municipal e de Protección Civil. A compra realizouse por un importe de 210.000 euros. Esa nave está situada en Cubelo, nas inmediacións da Escola Infantil Municipal e do Colexio de Frións, nunha parcela de máis de 2.000 metros cadrados. O Concello xa dispón dun proxecto de acondicionamento do inmoble que conta cun orzamento de execución de preto de 80.000 euros. A compra da nave e o posterior traslado permitirá deixar libre as actuais dependencias destes dous grupos de emerxencias emprazadas no andar soto da Casa do Concello, un espazo que, a raíz das obras de reforma do edificio, cofinanciadas con fondos Next Generation, destinarase a ampliar as oficinas do persoal de administración do Concello. De Ribeira a Boiro, a Asociación Boirense de Empresarios trasladoulle ao Concello a súa preocupación pola venda de produtos falsificados durante as festas do verán que deron comezo xa de feito este venres. Segundo informan dende a patronal local, trátase de algo habitual que a noutros anos se repite en moitos dos postos que se instalan nas principais rúas do centro urbano de Boiro. Dende a AVE pídenlle ao Concello que actúe tendo en conta que ten outorgadas as competencias en materia de inspección con
comercial en base á Lei Interior de Comercio de Galicia e impida a venda de todo produto falsificado. Prave co inicio das festas do verán comezan tamén as rebaixas e a venda de produtos falsificados, ademais de ilegal, segundo lembran, resulta unha importante competencia desleal para moitos comercios da localidade. Cambiamos de asunto. Carolina Smith, a primeira transexual galega, será a pregoeira da segunda festa da diversidade de Cambados. A iniciativa que se vai celebrar este venres volve a apostar polas actividades infantís e tamén pola música para todos os públicos. Ademais, haberá un bingo solidario en favor de Esmar non á violencia. En Cambados volve ondear a bandeira multicor. A vila prepárase para a conmemoración do Día do Orgullo LGTBIQ+, impulsando a segunda edición da Festa da Diversidade. Vaise celebrar este venres logo do bo sabor de boca que deixou a primeira experiencia do ano pasado. O ano pasado fixemos a primeira edición, foi un éxito, é algo que nos gustou moito, tanto pola participación como polo significado que esta festa ten, de reivindicativa e de mostrar, a visibilizar que o Concello de Cambados apoia ao colectivo LGTBI. Así que este ano o Concello volve a apostar polos eventos festivos pro orgullo cunha programación pensada para todas as idades. Pola tarde, actividades para a rapazada. Aproveitando o bo tempo que estamos tendo, hinchables de auga, festa da espuma e animación musical durante toda a tarde de 5 a 8 da tarde. Ás 9 do serán chega unha das novidades desta segunda edición, a lectura dun pregón vai correr a cargo de Carolina Smith. Foi a primeira transexual de Galicia que comezou a transición no ano 85, e que despois de ter unha vida moi complicada da cal falará no seu pregón, pois agora está perfectamente asentada. E a continuación continúa a troula cunha festa diversa cunha escolma musical de referencia para o colectivo LGTBI. Ademais, organizarase un bingo solidario en favor de Esmar non á violencia. Si ben, como dicimos, é unha festa solidaria, unha festa que se vai destinar aos que se recaude, do bingo, a Esmar non á violencia, pois hai que agradecerle a Cambados Zona Centro e ao Freud que van a aportar vales de compra para sortear en ese bingo. Todas as actividades desta segunda festa da diversidade son de balde. En Ribeira, a Praza do Concello será escenario este vindeiro sábado da sexta edición do Festival Taume entre Folclores. Dará comezo ás 8 da tarde coa participación do Centro Cultural A Pontevella de Reis de Teo, o grupo de danzas Alegría Dulatzi de Euskadi e o propio grupo organizador do certame, a agrupación de baile e música tradicional Taume. O Festival Taume entre Folclores, que organiza o grupo de baile e música tradicional Taume, terá lugar este vindeiro sábado 1 de xullo na Praza do Concello, a partir das 8 da tarde. Está prevista a participación de 3 grupos. Ademais do anfitrión, actuarán o Centro Cultural A Pontevella de Reis, de Teo, e o grupo de danzas Alegría de Lanchi, do País Vasco. Entre Folclores de Taume pois vai a estar, ademais, acompañado por o grupo A Pontevella de Reis, de Teo, e o grupo de danzas vascas Alegría de Lanchi. Pois van a actuar xunto cos anfitrións e pois a verdade é que nos vai a permitir, como decía, pois gozar da danza tradicional nosa, pero tamén pois poder coñecer os traballos que se fan pois no resto da xeografía española. Taume, todos os anos facemos o festival e sempre intentamos integrar un grupo daqui de Galicia e ter sempre alguén do resto da península, xa do resto de España ou de Portugal. Este ano en concreto temos o grupo de danzas vascas, Alegría de Lanchi. Durante o festival farase tamén unha homenaxe a Juan de Martís, un histórico bailador da parroquia de Olveira xa falecido, coa previsión de que asistan algúns dos seus familiares. Música por unha banda e gastronomía pola outra, Sanxenxo e a Guarda estreitan relacións a través da langosta. O Concello do Baixo Miño escolleu a Vila do Salnés para presentar a súa 31ª edición da Festa da Langosta e da Cociña Mariñeira, unha cita que se vai celebrar na Guarda dende este venres ata o domingo. A langosta conquistou hoxe o Paseo de Silgar. A Rosa dos Ventos acolleu a presentación da Festa da Langosta e da Cociña Mariñeira, que esta fin de semana se celebra na Guarda. Nuestra fiesta es una fiesta abierta absolutamente a todas y cada una de las personas.
es una fiesta popular en la que las clases altas, las clases bajas, todos y cada uno de nosotros, las clases medias, podemos gozar y disfrutar no solo de nuestros productos, sino sobre todo también relacionarnos con nuestro queridísimo pueblo. Sanxenxo serviu como escaparate da festa para abrir apetito do que se poderán atopar os que se acheguen a este concello do Baixo Miño. Unha ampla variedade de pratos elaborados polos 4 restaurantes da Guarda que participan na cita. Eu quero darche a gracia por haber elegido Sanxenxo, dicía o concelleiro. Claro, nós, a maioría da xente que ven a comer langosta a Garda resulta que é de Sanxenxo ou turistas de Sanxenxo. Claro, concelleiro, é que Sanxenxo é o primeiro destino turístico non de Galicia, senón do norte de España no Brán. Non deixa de ser un escaparate extraordinario, dado que os produtos que temos son dunha calidade espectacular. De igual maneira, non só os produtos mariñeiros que aquí están mostrados, senón tamén os viños que traemos son viños albariños da zona, tal e como comentaba, do sur de Galicia, neste caso, dos viños do Rosal. Supón un impulso, supón tamén un coñecemento e un espello na que todos e cada un da propia comarca do Baixo Miño pode tamén, de alguna maneira, reforzar ou poder estar tamén nese punto de auxe como é Sanxenxo neste caso, dende o punto de vista turístico. Na festa que celebrará a súa 31ª edición non todo será gastronomía. Ademais de poder degustar os diferentes pratos, os visitantes desfrutarán dunha variada oferta cultural e de entretemento para todos os públicos. É unha sinergia permanente, non? O turismo ven porque o turismo come ben, o turismo ven porque disfruta da praia. Se somos capaces de maridar tanto a gastronomía como a espectacular terra que temos en toda Galicia, neste caso no sur de Galicia, creo que sobran as palabras, non? Tal e como comentaba, é un matrimonio non de conveniencia, sino un matrimonio amoroso, no que xuntamos xusto a terra cos produtos. Así, a langosta pode ser a excusa perfecta para esta fin de semana curtar os kilómetros que separan Sanxenxo da Guarda. Aquí pasamos de 18.000 habitantes a máis de 100.000 no Brán. Eu creo que é un lugar idóneo para eso e debemos de facer máis cousas así. Eu teño que pedir ao alcalde que seguramente teremos que ir no mes de agosto a facer a presentación da festa da Cebola ali á Garda, non? Porque ademais hai moito turismo portugués tamén ali que tamén nos interesa moito en Sanxenxo, non? É importantísima a cooperación, o sea, non podemos loitar entre nós, temos que unirnos e tal, porque ya hai que ofrecer o turista que ven aquí quere recorrer varios sitios de feito. A travesía navega o camiño recalou este mediodía en Boiro. Máis dun cento de peregrinos a bordo de 25 embarcacións procedentes do porto francés de La Rochelle participan nesta regata que acada este ano a súa 8ª edición. Tras percorrer 700 millas náuticas, a vela realizarán o último treito por terra para chegar a Compostela este próximo xoves. Máis dun cento de peregrinos desembarcaron este mediodía nos portos deportivos de Escarabote e Cabo de Cruz. No marco da travesía navega o camiño. Partiron o día 6 de xuño dende o porto francés da Rochelle percorrendo 700 millas náuticas para realizar o Camiño de Santiago a vela. Llevamos 110 peregrinos del mar, como nosotros solemos llamarlos. Salimos desde La Rochelle el día 6 de junio. Hemos ido por toda la costa norte de Cantábrica hasta dar la vuelta a Galicia para entrar ahora en la Ría de Arousa. Por fin, un poquito nuestro objetivo, ¿no? Llegar al final a la Traslatio, a Padrón y hacer esos últimos kilómetros a pie que los haremos el 29 de junio. Esta 8ª edición, ademais de bater récord de participación, é tamén a máis internacional, posto que aos navegantes procedentes de diversos puntos de España e de Francia sumouse tamén unha delegación argentina, que contan coa tripulante máis nova, unha nena de tan só 5 anos. Nosotros venimos bastante lejos, somos navegantes y siempre sentimos como admiración por los peregrinos del camino, por conocer el camino, por conocer esta zona de España tan bella, y hacerlo vela es algo totalmente diferente, es una experiencia como nueva y la organización es fantástica porque van como solucionando cada cosa en el camino. Tras ser recibidos nos portos boirenses, os navegantes trasladáronse ata o Pazo de Goiáns, onde tivo lugar a recepción oficial e o xantar de benvida. Dende a Mancomunidade Barbanza Arousa destacaron a importancia de acoller este tipo de iniciativas para dar a coñecer os atractivos da comarca e potenciar o Camiño de Santiago a través do turismo náutico. Agora, unha vez que xuntemos a todas as embarcacións, procedemos a trasladarnos en bus
hasta o Pazo de Goiáns, onde vamos a desgustar ali dunha comida de produtos do entorno do Barbanza e, bueno, é unha promoción máis do noso turismo náutico para a comarca. Dentro da nosa estrategia está a potenciación do Camiño de Santiago. Somos o único territorio onde se pode obter a Compostela tanto por mar como por terra, entonces o Camiño por mar é unha das nosas estrategias. Esta actividade está incluída dentro desa estrategia de potenciación do Camiño. O que buscamos é que nos coñezan no norte de España e tamén na zona de Francia, que nos coñezan a nivel nacional e internacional para seguir potenciando o Camiño de Santiago por mar. Tras esta parada en Barbanzarousa, queda aínda unha última etapa por mar ata Vilagarcía. Dende ali partirán ata Padrón para realizar por terra o último treito ata Compostela, a onde chegarán o día 29. E o Club de Remo de Cabo de Cruz presentou os equipos para a presente tempada. Serán 3 as tripulacións que competirán na Liga Galega e nas categorías masculina e feminina da Liga ACT. O Club de Remo de Cabo de Cruz arranca a tempada con grandes expectativas. Iniciada xa a Liga Galega, a entidade presentou o equipo que disputa o campeonato autonómico, así como a tripulación feminina e masculina que competirán na Liga Euskotren e Euskolabel respectivamente. Queremos presentar os 3 equipos que temos hoxe que van a dispoñer este ano para a súa participación para as tres ligas que hai, Liga Galega, Euskolabel e Euskotren, na que esperamos que den o máximo resultado posible. Somos un club que evidentemente, aunque sea modesto, non teñamos ao mellor non podamos permitirnos unha gran aspiración nas ligas, non nos conformamos, non nos vale o non descender, queremos estar o máis arriba posible, e os remeiros van a dar o máximo que podan, estou seguro que non vai ser de outra maneira. Traballando duramente no inverno. Traballo duro e dedicación que agardan se vexan recompensados con éxitos deportivos. Contan para elo co apoio do Concello que leva anos realizando unha firme aposta polo deporte. Que é unha mostra máis da continuidade desta aposta, non? Que é presentando a uns clubs que son orgullo deste pobo, que como é o Club de Remo de Cabo de Cruz, o club de remo máis importante de Galicia, que agora sí por fin pode contar xa con as instalacións de acorde ao que eles necesitaban, non? Como digo, é un orgullo, é unha mostra do compromiso de moita xente que está traballando de forma altruísta para que isto continue adiante, moita xente como son os patrocinadores que están todos os anos detrás dos remeros para que podan competir nas mellores condicións posibles. Precisamente o seu principal patrocinador, Geal Sarrienxeira, confía nos éxitos destas 3 tripulacións que levan por bandeira a cultura do esforzo. Con estas 3 tripulacións que presentamos hoxe, unha na Liga Galega, unha femenina na Euskotren e unha masculina na Euskolabel, estou segura de que aquí hai máis dunha bandeira. E neso confiamos, pero sobre todo confiamos neste equipo, que é máis que un equipo. É, ao fin e ao cabo, un grupo de rapaces e rapazas do noso pobo que levan moitos anos demostrando que son un referente no remo a nivel nacional. E nós, como empresa patrocinadora, estamos con eles. Dentro do noso programa de responsabilidade social corporativa, WISI, un dos valores que intentamos traballar é a cultura do esforzo, o traballo en equipo e o deporte como unha garantía de crecemento para a xente máis nova. E 3 novos campeonatos manteñen o foco do mundo da ximnasia en Pontevedra, en concreto da ximnasia artística. Entre o 28 de xuño e o 2 de xullo, o pabellón municipal acollerá o Campeonato Nacional Base, o Campeonato de España de Ximnasia Acrobática e o terceiro Open Treboada Cidade do Lérez. O evento traerá ata Pontevedra máis de 900 participantes chegados de todo o estado, de Madrid, Valencia, Andalucía, Illas Canarias e Galicia, por suposto, que ademais conta cunha alta participación. Máis de 150 deportistas representarán a Federación Galega. A cita comezará este mércores a partir das 4 da tarde. En que durante estes 15 días Pontevedra é a capital da ximnasia. E é algo que, francamente, pois para nós é un honor e un orgullo tremendo. Primeiro, estamos falando de un deporte pouco coñecido na miña opinión, pero un deporte imprescindible si queremos ter deportistas de alto nivel e con competicións tan espectaculares como as que estamos vendo. Casi 900 participantes, porque esta modalidad de gimnasia, a diferencia del trampolín, es una modalidad en la que se parte de parejas, tríos o grupos, con lo cual
la participación aumenta considerablemente por la propia especialidad, que ya no es una especialidad en la que hay una modalidad individual. Es una especialidad muy espectacular, desde luego el show y el entretenimiento está garantizado porque no exige que el público entienda técnicamente de la especialidad, sino que disfrute. E agora a publicidade e a volta recibimos aquí nas Novas o alcalde de Caldas, a Juan Manuel Rey. Bueno, pois continuamos nas Novas do día, xa no tempo da entrevista. En Caldas continúa gobernando o Partido Socialista. Juan Manuel Rey, alcalde, moi boa noite. Hola, boa noite. De contado falamos, se lle parece, dese sexto mandato que estamos agora arrancando. Antes, se lle parece, analizamos os resultados das pasadas eleccións municipais cun retroceso do Partido Socialista no Concello de Caldas, que quedou finalmente con 5 concelleiros, uns 400 votos menos en comparación cos datos do 2019. A que cree que se debeu esta perda de apoio para os socialistas? Bueno, a verdade é que partíamos dunha situación de debilidade con tensións e crisis internas que nos lastraron moito, non? Básicamente, creo que o tema ven por aí. Tamén hai que entender o que, visto o que pasou en outros concellos, non me cabe dúbida tamén de que estamos ante un cambio de tendencia e que tamén algo de aí tuvo que haber habido. Por outra parte, os mandatos largos suelen tamén acarrear certo desgaste e sería o terceiro factor. Esas tensións, esas crisis internas que comenta vostede, cree que xa están superadas? Si non están, deberían estalo. É dicir, a vida continúa, ninguén ten o paradigma da verdade absoluta e dá má sensación de que sí, pero que en calquer caso hai tempo cara adiante para limar algunha espeza que poida haber habido e traballar en positivo. Solucionada se cadra por esa renovación que houve en parte da candidatura dos socialistas, ainda que vostede continúe na primeira liña como cabeza de cartel? Sí, vamos a ver, é unha continuidade que agradezco moitísimo, pero que hai que ver tamén en clave de que compre unha renovación, non? É evidente que a renovación non pode ser unha revolución e, bueno, salvamos os muebles, afortunadamente, o cual non pasou en moitos sitios, non? Quer dicir, cando eu cheguei aquí, lembrome que teñamos un poder municipal potente en mans, ademais, de alcaldes prestixiosos. Na isla estaba Sito García e Manel, que era un feudo importante, en Vila García Javier Gago, en Catoira, pois, Alberto García, en Cuntis Eduardo Rey, en Moraña Pepeiras, en Caldas José María Tobío, e a día de hoxe só Caldas mantuvo todo o tempo a hexemonía municipalista do Partido Socialista, non? En os outros lados non se deu. Eso tamén me dá certa tranquilidade e certa satisfacción personal. E ainda que non teño dato ultra contrastado, creo que somos un tema único na provincia. Por lo tanto, nun pobo onde mayoritariamente se vota á dereita, é para estar satisfeitos. Falábamos de crisis internas, pero de cara á veciñanza, de cara ao electorado, cree que vostede decidise manterse como candidato á reelección, sumou ou restou apoios dentro da proposta socialista? A min trasladanme de que sumou, pero estou aberto a calquer tipo de discusión, porque non quero ser eu que teña aquí a última palabra. Trasladanme moitos veciños e, sobre todo, moitos militantes, ou agradecenme incluso moitos militantes, a maioría dos militantes, que a presencia miña pudo haber contribuído. Bueno, a miña presencia iba a estar de todos modos, tanto se encabezaba como se non encabezaba. Eu, ainda que pasado mañán, cando corresponda, non este, vou ser caldense e socialista e, polo tanto, o meu traballo está garantido. En Caldas o Partido Popular medrou ata situarse como a primeira forza nestes momentos, o partido máis votado con 6 concelleiros. Este resultado a un concelleiro da maioría absoluta, supoño que para os socialistas é un serio toque de atención de que hai que tomar medidas, non? Se queremos frear, digamos, o avance dos populares en Caldas. As medidas pasan por reconducir a nosa propia situación e remar todos na mesma dirección. É unha chamada de atención, sin duda,
porque eu entendo, penso e teño moi analizado a situación para min que se debeu precisamente a estes factores nosos, non? Porque a min ninguén me quitará da cabeza que a xestión había sido boa ou moi boa, non? Os logros son evidentes, están aí, non é cuestión de debatilos, e que a máis ahora xa carece de importancia, pero neste caso a xestión tiña moi pouquiño que alegarse na súa contra, e, sin embargo, pois o resultado foi cativo. Falaba usted, por exemplo, dos resultados dos socialistas neste 2023 na illa de Arousa, perdendo a metade dos concelleiros que tiña, tamén, por exemplo, Manuel Campos en Cuntis, que perdeu esa maioría absoluta. Podemos ver, en xeral, no mapa das nosas comarcas, un certo retroceso das candidaturas socialistas, a excepción de algúns concellos, como pode ser o caso de Meis, ou o concello de Boiro, onde tamén hai maioría absoluta. Non sei se cree vostede que a política a nivel España, a nivel do que está pasando en Madrid, a cuestión tamén das eleccións, a proximidade non agora das eleccións xerais, e todo puido influir un pouquiño o que pasaba co goberno central nesta cita electoral que nada tiña que ver coas eleccións xerais. Vamos a ver, é que se eu digo que creo neso, estou un pouco esculpando da miña responsabilidade, non? Realmente sí que creo que algo xogou, pero as eleccións municipales van do que van, e a xente sabe discernir perfectamente, non? Unha cousa da outra. Eu quero asumir para min a responsabilidade de que o resultado non fose todo bo, tamén quero asumir para min a satisfacción de que non haya sido todo malo, non? Creo que sí, que probablemente no voto urbano haya tido algunha incidencia, no voto nas parroquias tal vez non haya tido tanta trascendencia. Para que vostede continuase neste 2023 como alcalde foi preciso o apoio do BNG, porque de non recibir os votos do Bloque, o Partido Popular como forza máis votada acabaría facéndose coa alcaldía de Caldas. Supoño que para esta cuestión da investidura, a hora de sentarse a falar co BNG non houve moitas complicacións, non? Que, bueno, en principio todo estaba bastante claro, non? Teño que dicir que non é que non houbera moitas, non houve ningunha. Houve sintonía desde o minuto cero. Eu quero explicar que, ademais, porque en algún momento a nosa relación foi xustiña, isto hai que reconocelo, non houbera tido ningún problema, e de feito así o dixen a noite electoral, en dar un paso atrás. Se o problema era personal, a mí o que me apetecía era que a alcaldía caera en man da esquerda. E esa mesma noite a secretario xeral e a outros membros lle dixen que eu non tiña ningún problema en dar un paso atrás. Bueno, pedironme que fora prudente nas declaracións e que esperara, pero que en principio non lles parecía que se fora o camiño, e teño que dicir que a receptividade por parte do Bloque, as conversas que mantivemos, foron un tono de especial cordialidade. Non sei se esa oferta de dar un paso atrás para que a esquerda continuase gobernando en Caldas se lle chegou a trasladar ao Bloque Nacionalista Galego, ou non foi preciso? Non foi preciso, eles mesmos dixeron que se non eles me trasladaron, que en calquer caso incluso chegaron a decirme que entendían que o grupo era máis fuerte estando eu que non estando, xusto palabras textuales, non? E eles a min personalmente, e nin nas negociacións, porque era un dos membros da negociación, obviamente dirixida polo noso secretario xeral, pero en calquer caso nunca me trasladaron estas reticencias. Sorprendeume porque en algún momento daba a pinta de que podía ser así, non houbera habido ningún problema, xa digo, non houbera habido ningún problema, pero sorprendeume, pero a actitude foi outra. Aí podemos interpretar un certo cambio de relación entre o Partido Socialista e o BNG en Caldas. Como vostede decía, houve momentos nos que esa relación non era tan fluida como me está vostede contando agora. Non sei, nestes momentos, como é esa relación entre Juan Manuel Rey e Manuel Fariña, líder do Bloque en Caldas? Teño que dicir que mellorou ostensiblemente. Vamos a darnos un tempo, porque estas cousas, estes enamoramientos repentinos poden durar ou non, pero hasta desde as eleccións hasta o día de hoxe teño que dicir que a relación é moi boa. Dende o momento da investidura ata estes momentos, ata hoxe, houbo máis conversas entre o Partido Socialista e o BNG de cara á confección dese bipartito do que xa se falou en Caldas? Sí, houbo conversas e hai nas, a Cotío, na Antronte, o lunes a mañán, onte, tivemos un pleno, e a salida do pleno un pleno para escoller os presidentes de mesa, e isto un tema administrativo, e a salida do pleno pois tuvemos unha conversa larga e fructífera. Habíamos tido xa conversacións e estábamos ambos os dous
esperando pois a ter as nosas asambleas de partido para dar conta das negociacións, de como iban, de por onde iban, e de solicitar a aprobación, e no noso caso douse, e creo que eles tamén están en ese trámite, pero sí que tuvemos falado. Sentiríase, polo tanto, vostede cómodo incorporando a eses dos concelleiros do BNG no Executivo, ou cando menos gustaría chegar a acordos puntuais e continuar gobernando en minoría? Vamos a ver, non se trata de que me sinta cómodo ou non, trata de que seamos máis eficaces, e entendo que seremos máis eficaces deste xeito, porque é evidente que é unha frase que é do xeral de Gaulle, é un pouco escatolóxica, pero bueno a facer, e decía el que non era o mismo estar dentro mexando cara fora que fora mexando cara dentro. Eu creo que sí, que é verdad, e en ese sentido seguramente pois avancemos máis. Xa me dicía vostede que houbera xa conversas co Bloque, que teñen previsto máis reunións, non sei se xa nos encontros ou unas conversas máis formais ou máis informais que houve ata o momento, xa houve sobre a mesa algún tipo de comentario sobre un hipotético reparto de áreas entre socialistas e nacionalistas? Sí, hubo, pero bueno, daremos a conocer polo miúdo no futuro. Sí que parece manifestaron especial interés en toda a área de cultura e bueno, un tema que hai que perfilar hasta onde, desde onde e como, que se terá que recoller nun papel, pero sí que hai interés, está falado e hai áreas nas que se queren mergullar e traballar polo desenvolvemento do povo. E por parte do Partido Socialista ou de Juan Manuel Rey, hai algunha liña vermella de cara a esas negociacións? Quizáis algunha área, algún departamento que non queiran ceder os socialistas, ou todo se pode negociar? No, a priori non hai liña vermella, sempre cando se trate de traballar a prol do povo, non? A min dame igual a área que quer dicir, hai que respetar a representatividade que sai das eleccións, cada un ten as forzas que ten, e representando eses porcentaxes electorales non había ninguna liña vermella. De feito, foi a solicitude que fixaron e que se acepta, non? De haber sido outra, pois seguramente tamén. Bueno, se parece de contado falamos dos retos que temos por diante para estes vindeiros 4 anos, pero antes de quixera preguntar polo seu futuro, se xa ten meditado sobre a súa continuidade ao longo destes próximos 4 anos, se as condicións se dan no 2027, vostede estaría disposto a presentarse unha vez máis, ou xa ten, como pasa en algunhas ocasións, esa decisión tomada de que este vai ser o meu derradeiro mandato? Vamos a ver, tiña que haber sido o meu derradeiro mandato o anterior. Circunstancias das que indicaba ao principio, de índole interna, pois non é que forzaran, pero posibilitaron esta continuidade, e me pasa o seguinte, a min para traballar en política, para estar mergullado en política, fai-me falta moi pouco, non fai falta que me líen demasiado, gústame traballar a prol do meu povo, vou estar sempre, pero tamén é verdade que para traballar e para contribuir ao desenvolvemento do povo non é preciso nin ser alcalde ni tan siquiera concelleiro, e eu vou non facer, eu non vou a desaparecer o día seguinte de non ser alcalde, vou seguir ofrecendo os meus traballos e o meu compromiso social como foi toda a vida, incluso antes de ser concelleiro, non? Vou me sentir igual de realizado, mas afortunadamente teño unha familia que me espera e teño cousas que tamén quero facer antes de que a bioloxía non me deixe, pero en principio a cuestión é que eu no 27 non debo ser o alcalde. O sea que xa ten en principio esa decisión tomada de que este será o seu derradeiro mandato. Bueno, pois se lle parece agora, falamos do que temos por diante ata daquela, ata o ano 2027, 4 anos por diante. Cales son para vostede os principais obxectivos deste mandato? Os obxectivos están marcados, porque xa burocráticamente viñamos traballando neles. Política hai obxectivos os importantes son de largo recorrido e non salen, ás veces, non salen no seno dunha legislatura, sino hai que traballalas máis, non? E este é o caso, eu teño a certeza absoluta de que nesta legislatura, en este mandato, vai a salir adiante a ampliación do instituto, e fixen onte unha pequena averiguación e parece que antes de que remate o ano teremos algo iniciado, e esa ampliación do instituto se vai a dar. Eu teño non me quita ninguén da cabeza que xa non pode haber máis dilacións para o novo centro médico.
está en marcha, xa aprobado desde Madrid, con a xudicación e todo o estudio da variante. Temos tamén moi ben expectado, tanto en Veigas de Almorzar como en Paradela, os desarrollos de chans industriales e convenios firmados para a realización da rúa na travesía Doña Urraca, como nos saneamentos tamén previsións importantes, mas tamén xa de marcha o plan Concellos deste ano, non? Son obxectivos moi numerosos e moi ambiciosos. Eu entendo que non todos van a salir, pero entendo que moitos van a salir, e con que salgan 3 ou 4 deles a legislatura será un éxito. Bueno, pois, parece analizamos un poquinho máis en detalle como están algúns destes proxectos, por exemplo, no caso do Centro de Saúde, que xa levamos uns cantos anos a voltas con el, neste momento, en canto a xestións, a trámites por parte do Concello, estaría todo listo, a espera de que se poida asinar, non? Se non me equivoco, ese convenio coa Xunta. Non sei se ten xa unha previsión de cando podería ser esa asinatura co Conselleiro de Sanidade. Non o teño, eu tanto en Sanidade como en Educación teño feito algún contacto e quero botar a andar isto canto antes. En Educación o convenio está firmado, por eso xa me refiero como que será a finales de ano ou a principios do seguinte, pero será. Aquí estamos pendientes da firma, pero creo que xa máis dilacións non compren e que estaríamos en boa disposición para sacalo xa, non? Tamén me consta que hai moi burocráticamente xa non se nos pode pedir máis na concentración parcelaria de B1000 que antes na citei entre os grandes objetivos, e que tamén debería a xiña ter algún resultado, alguna noticia por parte da Consellería. Isto é así. Convenio xa asinado, polo tanto, con Educación para esa ampliación do Instituto. Dicía vostede, a previsión é que comece esa ampliación, esas obras, a comezos do 2024. Sí, finales do 23, comezos do 24, se non hai máis dilacións, que ao final tampouco que haya 1 ou 2 meses de dilación non vai cambiar nada, e estaríamos en eso. E outro dos proxectos, esa variante oeste de Caldas, cifrada nuns 54 millóns de euros, estaba pendente a adxudicación do estudo informativo previo. Entendo, polo tanto, que esa parte xa estaría resolta nestes momentos. Non sei se, por exemplo, un hipotético cambio de goberno en Madrid, do goberno central, podería complicar un poquinho o desenvolvemento deste proxecto, ademais dun custo salientable. Salientable, non? E en si mismo, esa propia inversión co que supón de traballos e de empregos, e isto en si mismo é un proxecto xa non só de accesibilidade local, sino tamén de empregabilidade, porque é un tema que durará anos e que habrá empresas, incluso empresas locales, traballando nese eido. Eu garantizo que está en marcha o estudio a posteriori. Os feitos que políticamente pasen o 23, eu non podo predecir nada, non? Ojalá non pase nada, pero... Falaba tamén vostede da cuestión do solo industrial, dicíanos que houbo xa avances, neste caso, ata o momento coa implicación de Zona Franca, non era? Zona Franca e o Ministerio. En Veigas de Almorzar depende do Ministerio de Fomento, un plan especial de infraestructuras e dotacións que está enviado, que sempre tuvo complexidades técnicas. Parecería que neste momento están solventadas e aí o desarrollo sería máis doado. En Paradela é o propio Zona Franca quen nos comenta que se podería firmar un convenio e buscar un desarrollo desde esa situación ao que nos estamos adscribindo. Pedironnos unha documentación que está a punto de rematarse e se lles enviará. David Regades, a marcha da Zona Franca vai ser, viámoslo antes, que tivo un acto en Vilagarcía esta mañá, un acto de precampaña, podemos dicir xa, vai ser o número 1 do Partido Socialista ao Congreso pola provincia de Pontevedra. De cara a xerais, as que falábamos antes, como ve vostede os socialistas? Non sei se tirando un pouquiño dos resultados non só en Galicia, senón que no conxunto de España, como ve vostede a cousa? Bueno, a situación fácil non está, eso é evidente, pero dá unha sensación que nas últimas semanas estamos remontando. Hai situacións que de política xeral, e eu non son nin un experto nin un amante en debatir temas que me superan, pero teño para min que os últimos movimentos
que se teñen dado, sobre todo nas administracións autonómicas, poden nos arroxar luz no sentido do voto. Tamén decíamos que marchaba como candidato ao Congreso David Regades. No caso da lista do Senado está encabezada pola aínda presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva. Non sei se tamén lle pasou a vostede como a propia Silva que non contaba con que socialistas e nacionalistas perdesen a Deputación. Dá a sensación que non contaba con isto nin o propio Partido Popular a vista do que pasou en Rodeiro, non? Eu, mellor de como me preguntan, non o podo explicar. A situación de Rodeiro é claramente indicativa de que o Partido Popular non contaba ca Diputación, e eu tampouco contaba con perdela. E que agarda vostede agora desa nova Deputación que vai presidir Luís López? Bueno, estamos todos a expectativa. Eu creo que hai situacións tan consolidadas e tan ben organizadas como é o Plan Concellos que seguramente deberían ver de non darlle ninguna volta, pero os bois cos caramos son estes, e en función de eso iremos vendo que novas normativas ou que novos xeitos de repartir hai, e estaremos hasta exigir o último centavo que nos corresponde, claro. Bueno, pois deixámolo aquí, seguiremos pendentes como sempre en Canal Rías Baixas, pois neste caso das negociacións entre o Partido Socialista e o BNG de cara á confección dese bipartito. Juan Manuel Rey, alcalde de Caldas, graciñas por estar esta noite aquí connosco. Gracias a vos. Bueno, pois marchamos e antes lembramos as próximas entrevistas que temos aquí en Canal Rías Baixas. Mañá vai ser a quenda do alcalde en funcións de Boiro, José Ramón Romero, acadou unha maioría absoluta. Xa saben que todos os concellos da comarca do Barbanza, tamén de Muros e Noiagas e Rianxo non puideron aínda investir os seus alcaldes ata o próximo día 7 de xullo, e o xoves vai estar aquí connosco o alcalde de Meaño, Carlos Viéitez, logo de colleitar esa maioría absoluta para veciños de Meaño. Xa saben, a actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Graciñas.